Anos de traballo e de ilusión tirados pola borda. Así é como se sinte este veciño de Campañó tras coñecer que a variante de Alba pasará polo medio do seu xardín de camelias. Rafael Pintos quería que este espazo formase parte da Ruta das Camelias das Rías Baixas, un proxecto co que leva moitos anos soñando e que cada vez parece máis difícil de levar a cabo. Toda unha vida de traballo, toda unha vida de ilusión de deixar a Galicia un patrimonio para o disfrute dos galegos. Entendo que os políticos están servindo á ciudadanía e así como tal é o que xuran cando xuran a Constitución, non nós a eles, sino eles a nós. Rafael Pintos asegura que a Xunta de Galicia non contou en ningún momento coa opinión dos veciños de Campañó e de Lérez e defende que hai outras propostas moito máis viables que a elixida finalmente polo goberno autonómico. Tirarse en riba dos veciños sin decirlles nada, como foi o caso, habendo outra proposta doutra variante que non nos afectaría, é unha prepotencia, é o que eu chamo piratería de salón directamente. Estamos en un país democrático, non estamos nunha ditadura, e se pretende facer unha ditadura non lles vamos a deixar. Os lle guste ou non lles vamos a deixar. Non se pode tirar por arriba dun pobo sin contar coa opinión da ciudadanía, dos veciños. Eu, persoalmente, non perdonaría na miña vida o dano feito. Porque é moito cariño que hai aquí invertido. Diñeiro, tempo e traballo. Confío na eficiencia e na conciencia dos que están gobernando no noso nome e ao noso servicio, non ao revés. Este veciño asegura que tanto a parroquia de Campañó como a de Lérez seguirá movilizándose ata que consigan que a Xunta de Galicia cambie o trazado da variante de Alba. Ata o Tribunal da Haia en Europa, porque isto incumple polo que sei a normativa europea, e onde faga falta. Pero non vamos a permitir que pola forza e por actitude tiránica que eu chamo, e repito, piratería de salón, se bote en riba dun pobo sin tener en conta un vial innecesario que pode perfectamente elevarse por outros derroteros sin facer dano. Rafael Pintos non está disposto a ver como a Xunta decide pechar este xardín cheo de traballo, de ganas e de ilusión. Por iso asegura que fará todo o posible para que estas camelias sigan florecendo e para que el poida seguir dedicando a súa vida á botánica.